A Secretaría da Muller está hoxe aquí para denunciar no lema da campaña deste ano que estamos fartas de conmemoracións hipócritas por parte das administracións que recortan o noso dereito, fartas dun sistema injusto que xera fame, que xera desarraigo, que o único que fai é recortar novamente os dereitos da clase traballadora en xeral e das mulleres en particular. Non hai nada que celebrar, é un día de conmemoración porque desde o ano 1911, que foi cando se celebrou por vez primeira o Día Internacional da Muller Traballadora, en pleno 2013 as mulleres temos que estar saindo á rúa reivindicando os nosos dereitos, desde os dereitos máis elementais, como pode ser os servizos sociais de carácter público, o ensino público, a saúde, os nosos dereitos sexuais e reproductivos, tamén todo o que ten que ver no ámbito laboral, porque se están aprobando leis inxustas e reformas laborais completamente inxustas que o que cometen son recortes sobre os nosos dereitos máis elementais no ámbito do traballo, porque se están empregando ese tipo de legislacións para obter moitísimos máis beneficios a costa do lombo da clase traballadora en xeral e das mulleres en particular. Por tanto, hoxe non é un día de recibir bombós, de recibir agasallos por parte das grandes superficies comerciais que aproveitan calquer data con beneficios, con o único objetivo de acadar beneficios económicos, senón que un día de loita. Un día de loita como calquera dos outros 365 días do ano. As mulleres da CIGA sabémolo ben. Estamos fartas e incluso afónicas de tanto berrar, de tanto protestar, porque entendemos que a única posibilidade que temos as mulleres é a de reivindicar os nosos dereitos, loitar polo que noso, porque ninguén desde logo nos vai a dar absolutamente nada se non somos nós. Por tanto, facemos un chamamento a todas as mulleres a participar naquelas movilizacións da CIGA de carácter sectorial ou de calquera outra índole, pero tamén a participar en todo o movimento asociativo como feministas, como nacionalistas e, por tanto, desde unha perspectiva meramente sindical. Hoxe ímolo facer tamén ás 20 horas no que sería a concentración cidadá que vai ter lugar aquí na Coruña diante no Belisco, demandando os nosos dereitos sexuais e reproductivos, demandando a creación de praza no COF e a cobertura por parte do Servicio de Xinecoloxía do Centro de Alimentación Familiar, tamén nas movilizacións organizadas pola Marcha Mundial das Mulleres en Ferrol, en Vigo e en Ourense, e tamén, moi importante, na movilización nacional que vai ter lugar o sábado ás 12:30 horas con saída da estación de tren no marco dunha movilización que leva como lema Mulleres Galegas en loita polos nosos dereitos, no que entendemos que é fundamental tamén ir da man de outros colectivos feministas. E como non podería ser de outro xeito, evidentemente, o domingo nas manifestacións que hai organizadas en todo o país o Día da Clase Obreira Galega. Xogámonos moito e estamos completamente fartas, pero completamente convencidas de que nós podemos ser somos as netas das aboas que conseguiron a igualdade formal, pero podemos ser as mulleres que consigamos a igualdade real.